O afundimento do Santa Isabel. Unha das tragedias marítimas máis impactantes do século XX foi o afundimento ao pé da illa de Sálvora do vapor Santa Isabel, a noite do 2 de xaneiro de 1921. A prensa da época recolleu con grandes titulares a información deste naufraxio, no que morreron un total de 213 persoas, entre pasaxeiros e tripulantes, e se salvaron 53. O afundimento do Santa Isabel foi o segundo naufraxio en número de vítimas civís da historia marítima de Galicia. Foi o noso Titanic. Este barco afundiu 9 anos antes, no ano 1912, con 1.317 mortos e 710 sobrevivintes. Nas vitrinas do museo expóñense diferentes documentos e obxetos ligados ao afundimento, algunhas pezas do buque, unha bandesa de porcelana ou unha campá, documentos orixinais e tamén unha medalla de prata concedida a Josefa Parada, unha das heroínas de Sálvora. O próximo 2 de xaneiro cumpriránse os 100 anos da traxedia.